Señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Son as 7 menos 10 da tarde, aquí estamos na Voltas co Prato, cociñando, como sempre, cociñando en directo na televisión de Galicia. Se sabedes que nós facemos cociña en directo e non andamos con historias como noutros programas que ides por aí e tá jarabao. Pois este non. Se mirades o reloxo, aí están, 7 menos 10 e aquí estamos como a un clavo. Podedes chamar por teléfono e decir, Cañotas, se toca o nariz. O sea, eu que sei, Cañotas, fai algo. Isto pasa en directo. Veña, seguídenos como sempre en Instagram, @voltascoprato, aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, vou cambiar de cámara. Atención, si temos... É un día especial, é un día especial. Vou pedir que, por favor, os compañeiros, que soe a música. Aí está. Damos a benvida, señoras e señores, hoxe, no plató do A Voltas co Prato, Xulio Mato, e volve Estefanía Colmeiro. Vale. ¿Qué tal? Bueno, poñemos música así de fanfarria, música de benvida, música espectacular e bonita para celebrar tamén a túa volta e que Estefanía Colmeiro, señoras e señores, está dende hai, eu que sei, unhas semanas, non? Dende hai unhas semanas, co seu restaurante e co seu querido tamén. Como eu querido tamén. Eles dous, o seu restaurante, veñen de ser recomendados na Guía Michelin. Un aplauso para Estefanía Colmeiro, do restaurante Con Culler de Santiago de Compostela, da Rúa Nova, da Baixo, non? Sí. Da Rúa Nova da Baixo. Así que, se queredes comer ben, ser ben atendidos, que vos conten algunha anécdota de Xulio na Voltas co Prato, ide ao Con Culler, porque ali está Fanny máis o Xío facendo unha comida maravillosa. Moitísimos parabéns, Gracias, Cañotas. Como, que sigue sendo igual de seca a pesar de estar na guía, Sí. Estou abrumada con esta presentación. Gustouche? Gustoume, o sea, demasiado. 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 Bueno, e como está? Notades que a xente ora, o sea, que hai moito rebo, sabes, por... Sí, todo cando é noticia, non? Ajá. Hai moito máis expectación, entonces guai. pois todo o mundo quere estar a última, non? E todo o Sí, mundo sí. quere estar. Que Entón guai. notase bastante. Pois quero dicirlle á xente que no libro da Voltas co Prato xa hai 2 persoas que están na Guía Michelin e Xulio Mato. O sea que non estou. seguide comprando o libro da Voltas co Prato porque están Estefanía, está tamén Begoña, que está na Guía Michelin, está Xulio Mato, está Merchi Rodal, que non Está están, Cañotas en pero dúas fotos. estarán. Estou en 2 fotos. Ti que tal, todo ben? Todo ben. Xa podía un montón que non nos víamos. Sí, joder, que vas de vacaciones pareces un... Como te sintes? Millonetti. Estás Muy ben, ben. ti? Sí, todo Muy ben. ben, muy ben. Vale, pois Muy veña. ben. Imos cociñar, señoras e señores, a ver que nos trae Carmen de Sarria. Hola, son Carmen de Sarria. Que día é hoxe? O día de Valencia. Quero que fagan unha paella aos cociñeiros xa que estamos no día de Valencia. Algo de carne, ou polvo, ou ternera, marisco, seque tamén. A ver con que me sorprendedes. A ver se me facedes un bon plato a celebrar o día de Valencia. Un saludo a miña filla e ao meu neto e a todos os que me conocen. Veña, vamos a dar un aplauso a Carmen e a Comunidade Valenciana porque hoxe é o día da Comunidade Valenciana. Entón nós, desde aquí, dende a Voltas co Prato, queríamos facer, pois, un detalle con eles, unha excusa moi boa para cociñar arroz. Que nos encanta o arroz, pois como é o día da Comunidade Valenciana, imos cociñar arroz. Estefanía Colmeiro, xa que estás aquí, de novo, contame. O arroz é un prato moi versátil. Correcto, é moi rico. É moi rico. Eu vou, como está o día da Comunidade Valenciana, Sí. vou facer unha paella. Como ten que Ostras. ser. Pero bueno. Ti sabrás onde te metes. Claro, unha paella adaptada. Quer dicir, deixo ben claro porque despois... Sí. Os puristas da paella non é paella, pero bueno, eu vou facer unha paella adaptada. Vale, Que unha ninguén se paella... vaya a meter conmigo. Que vamos. quede claro. Que quede claro. Se hai algún valenciano ou valenciana ou ten familiares... Non quero ofender. Non queremos ofender, vale? Imos facer unha paella adaptada. Adaptada. Pero vai tratar de ser unha paella valenciana. Moi ben, iso é o que vai facer Estefanía Colmeiro e Xulio Mato. Pois eu non son tan valiente para facer unha No. paella. Entón, vou facer tamén un arroz á banda adaptado. Ah, vale. Vale, un arroz á banda, a diferencia ca paella cos outros arroces é que os mariscos, os peixes que se lle botan, cociñas aparte. Ah. Vale, non se cociñan á vez co arroz. Ah, non sabía que era esa a diferencia. Sí, Vale. a banda é aparte. Aparte. Entón, eu vou utilizar toda esa cocción do choco e do lagostino para darlle sabor ao arroz, pero
vou no retirar, vou facer arroz e despois vou colocar encima. Además, tens moi bo material aí, Hombre, material buenazo. Estou vendo aí que tes... Sí, sí, lagostino e choco. É choco, sí, sí. Pois, señoras e señores, neste día da Comunidade Valenciana aos que lle mandamos os parabéns polo seu día, facemos arroz, na volta co prato marchamos con Estefanía Colmeiro, xa que está aquí, veña, vamos con ela. A ver. Amun Valencia. Bueno, Vizcal Valencia xa... Amun Valencia está ben, pero Vizcal Valencia xa... Arroz de Valencia, que experiencia, como di o título do programa. A ver, Moi bo título. que leva unha paella? Unha paella, para ser paella, debería de levar as carnes de coello e de polo. A miña como en adaptación solamente vai a levar carne de polo. Xa o está adiantando, xa que Xa non vos estou enfadedes. adiantando, Vale. efectivamente. A xente que este por aí diga, xa está dicindo que non vai levar coello. Non vai levar coello. Non. Importante tamén é o recipiente que se fai, neste caso é unha paella. Vale. Por eso o nome da paella. É un... Aceite de oliva suave Sí. e bastante. E refogamos o polo, Ah, é vale? verdad que eles además botan, asás botan todo, non? Leva Claro, todo, non? Todo Sí, sí. o corte. Vale. Teño unha pregunta para ti sobre a paella valenciana. Que non sexa moi complicada, a ver. Os chícharos? Non. Ah, Unha paella de valenciana, o sea, eu polo que lín, debe de levar a carne de polo coello, xudía, unha fava que eles lle chaman garrafó, que é unha fava así gordiña, Ah. tipo xudión, e logo pódese botar ou non, alcachofa, hai xente que lle bota tamén caracois, ostras. sí, sí, pero bueno, xa son destos que llevan engadindo. Claro, o sea, que quer decir, despois tamén hai variacións, non? Sí. Dentro da propia paella. É que eu pregúntocho, porque, bueno, a túa solo leva só polo, xe non leva o coello, pero eu pregúntocho porque hai uns anos, Sí, coa miña parella, fun a Combarro, ajá. nun restaurante en Combarro, eu quería tomar, a mí encanta o meu arroz con lubricante, o sea, é unha das miñas comidas favoritas. Sí, pedimos un arroz con lubricante e trouxeron con guisantes, En serio? xurcho. Pois é raro. Trouxeronme con chícharos o arroz con lubricante, claro. Apartámonos. É raro. É moi raro, eh? É moi raro, sí. É moi raro, É moi sí. raro. Pero sí que ben certo que aquí en Galicia tendemos a que cada un fai un pouco as adaptacións. Ostras, pero... somos Botarlle tan- chícharos... E tamén está moi ben, porque tamén cada cociñeiro adapta os pratos, non? A seu ben saber. Vale. E así tamén, pois, a mágoa foi non probalo. E decir, pois me gusta ou non me gusta. No, si eu provei no. E dixen, E que? pa que lle botas chícharos ao arroz con mojavante? Pa que? Non supo. No. Non estaba rico. No. No, pero sobraban. o resto do arroz estaba rico. É que sabes que pasa? En canto metes un chícharo na boca, nun Sí. bocado, invado o sabor. Desaparece. Invado o do sabor do lubricante. chícharo. Entón, non lle metes chícharo. Non era Non moi lle metas- lubricante, lo. Claro. Bueno, Ibache a ver, decir, o lubricante sí, igual joder, pero- non escolliches moi ben o sitio onde fuches a comer. Non Pode ser. Home, visto, non é o con culler. No. A ver, en Galicia comese moi ben en moitos sitios. Vale. Moitos sitios. Vale. Pero non todos están na guía Michelin. Veña, vamos con Xulio Mato, arrancamos para lá. Mira, a ti poñenche arroz con pollo, pero Xulio non utiliza pollo. Eu teño polo. Para que lle poñen esta canción sin utilizar pollo? Eu estaba adiantando aquí. Mira, vouche contar. Vamos a dar caña. Veña, caña. Vamos a dar a tope. Non lle dei antes porque isto quece moi rápido. Vale, mira, Vale. teño aquí o que che dixen. Ostras, flipas, Choco e lagostino. Lagostino es buenazo. Sí, mira que cabezóns, Mira que cabezós, Sí. Pero bueno, primeiro que vamos a facer, mira, aquí fixen uns pequenos cortes, non sei se aprecian. Ves? Fixen uns cortiños, porque simplemente o que vamos a facer é... Mira, Abre aí para que se vexan, abre aí. Aí, mira, ves, ves perfectamente. Vense perfectamente. Pa que? Para que... Porque simplemente o choco ou ben, Retorces. o cociñamos moito, ou simplemente o selamos. Se nos quedamos a medias vai quedar duro, entón simplemente ten cuidado que vai saltar. Simplemente o vamos selar. Vamos deixar que dore un poquinho por cada lado, vámoslo retirar e vamos a seguir, e vamos deixar que quede aquí parte do seu sabor. Mira, má, xa o que está saltando ese Xulio. Xulio, Sí, ten cuidado con el. Xulio, sí. que me manchas todo.
Pero van a limpar ti ou vou limpar eu? No, ti non limpo seguro. Non, que va, Que va a limpar ti? Veña, anda, vamos chamar a convidada de hoxe. Recibimos cun fortísimo aplauso a Carmen de Sarria. Un aplauso para ela. Ven por aquí, Carmen. Ostras. Ben coa mano, Mira. Hoy sí. Por si acaso facía calor. Bueno, a ver, estáse ben, non? Moi ben. Sí. Necesitas que baixemos ou subamos a temperatura? No, está ben. Estás ben? Perfecto. Vale, pois benvida. Gusta o arroz? Moito. Moito. E a paella valenciana? Tamén. Tamén. Pois vámonos a chegar a Xulio porque non fai paella, pero fai un arroz á banda que ten un aspecto maravilloso. Rímate. Hola, Carmen, benvida. Olero que presta, Mira, vouche facer un arroz á banda. Sabes o que é un arroz á banda? Sí. Bueno, pois vouche facer eso que xa sabes. Vai ir con choco e con lagostino, vale? Non sei de que vai a arroz a banda, pero bueno, vexo que tes aí que me gusta. Vale, no, arroz á banda simplemente o que vamos a facer é cociñar os mariscos aparte, vale? Este xa o temos cociñado, o sea, xa está marcado, simplemente despois vámolo trocear de todo e vámolo deixar que queza co resto do arroz. E as cabezas que dan todo o sabor, aí vai. Claro, mira, machacamos ben así para que solten todo o xugo. Eso xa nos vai quedar aquí tamén. Carmen, moi ben, Vale. Moi ben. Entón, isto deixámoslo aquí. Home. Vámolo sacar para este platiño. E pois, entendo que con todo o xugo que queda aí é co que faz o arroz. Claro. Mira, ahora isto vamos deixar aí ese xugo. O xugo das cabezas, vamos deixar aí para cociñar os propios lagostinos. Xusto, así me gusta. O xugo das cabezas hai que ter tino con el porque se peja, ou non, queimase ou non? Sí, pode ser queimar. Entón agora metémoslo rapidamente, os lagostinos xa sabes que unha vez que están pelados fanse rapidísimo. Vamos a botar xa un poquinho de sal. Como ule xa, Claro, temos aí toda... Bótate para diante ou podes tirar, bótate para diante. Vamos a cociñar e vámonos reservar tamén, vale? Ule moi ben, Vamos a deixar aquí. Guau, Xulio, que pasada. Isto é unha maravilla O esta que me roza. encanta tamén é unha cosa que faz tan simple, tan pronto. Parece que está queimando. No, vale. Non se ve nada. Juan, se salta a alarma antiincendio non te preocupes, Estamos ben? Estamos ben. Juan é o noso xefe do local. Ves, vámonos deixar así. Volvémonos poñer ao lume. Mire como ten todo o xugo, verdad? Como quedaron. Xa está todo aí. Iso ten que estar buenísimo. Vámonos sacar xunto co choco que temos aquí e xa vamos a empezar a facer o refrito. Botamos un poquinho de aceite. Cebola, allo. 2 dentes de allo. Picadiños. Moi ben. Carmen, ti máis eu estamos aquí, verdad? Hai moito fume, No, pero é que está ben. É que falta a campana. Sí. Vamos a baixar un pouco o lume. Está dicindo a directora que igual está moi alto. Pois mire, esta é a idea que ten Xulio Mato, eu creo que vai ben, Vamos a deixar que se vaya pochando aí a ceboliña. A cebola gusta, E vamos co tomate. A Carmen, de momento, está lle gustando o arroz á banda que fai Xulio Mato. Veremos se lle gusta... Madre mía, que fumareda. O tomate natural tamén. Tamén, pois veremos se che gusta a paella de Estefanía. Arrímate aí a Estefanía, por favor. Ponte para diante, Carmen, que se che vexa ben na casa. Eu estou durando o polo. Aínda? Sí, aínda. Porque ten que estar ben selladito, vale? Para que non lle escapen os jugos e que despois quede tenro. Ao facer unha paella, Sí. tens que cociñar o arroz aí con todo. Efectivamente. Entón é importante que o polo xa este cociñado. Esa é a diferenza. Vou engadir o azafrán natural, o tomate tamén relado natural. Mamá tiña na huerta. Sí. E non vexo ese traballo que pasaba a secalo. Tu nai tiña azafrán natural. Eu cando era cativa... Miña mãe falleceu en julio e ainda teño un tarro así grande Dela? Sí, eu tamén me lembro da Fai flor anos que xa non o facía, pero tiño en botes grandes. Ostras. Claro, para secalo, pregunto, para secalo dá moito traballo. Si, puño no corredor, non trapiño, a secar. E pois unha vez que la veía que estaba xa seco, era cando metía en frascos e Claro, tapaba. ten que quedar seco, non pode ter nada de humidade. Non, Claro. non, dá moito traballo, moito. Vale. Eu a paella vou engadir a xudía, os valencianos tamén Eu lle... fago solo con verduras, Solo as con almejas verduras? Xa, pero moitas bueno, veces, sí. é que os valencianos son moi puristas, como nos escoiten falar Sí. desta paella... Igual se van a enfadar de que digamos que son tan puristas. Sí. Bueno, tamén. ¿Verdad? Porque levamos todo o programa dicindo que son moi puristas. Sí, bueno. Son puristas. Claro, coa iba paella. a decir, coa paella sí o son. Sí. Entón, É que é o plato leva deles. o coello, que neste caso non, pero tamén levaría xudía, alcachofa, os garrafós que son como
unha especie de fava así Chudións, gordiña, non? chudións, Sí, bueno, Churritos. E o arroz, Favor, tamén, máis ben. ibache decir, e a paella tamén na leña. O Ah, sea, esto de cociñas de facelo, leña. claro, esto de O facelo sea, está lo facendo todo mal, Fanny. Está lo facendo todo Pero bueno, mal. vamos a Cociñas de leña e que pouca. eso sí que leva. Vale. Un arroz bomba neste caso, e isto sí que leva a súa paella. E o arroz o botamos, mira, Que fan en como a cruz, caballete. non? Efectivamente. Fano así Porque eles. o arroz, eles non o tocan. As paellas non se poden andar remexendo. Entón, ponse así en diagonal para logo mollar co caldo e simplemente asentalo coas asiñas. Porque non é un arroz meloso, é un arroz que eles fan a socarrat, é dicir, que agarra Claro, que pola agarra por base. debaixo. Entón hai que Sin botalo queimarse. así. Bueno, Con fai unha queimándose un costra, pouquiño, sí. claro, teñeno todo moi controlado, Sí, sí. fan unha costra que a quitan coas Sí, que está moi boa. É que fan para que non se pegue o arroz, porque aquí hai que ter un cuidado. A ver, é importante as proporcións que se usa de arroz e caldo. E despois o lume. Sí que é certo pouco. que ao Hai que ter principio tino. de todo hai que darlle a lume pero vivo, é que eu casi pero sempre despois hai se que... me pega algo abaixo, non sei o porqué. Pero é o socarrat. É o socarrat, Pois, eso que claro, que fan eles, que se lle pega abaixo, un que fan pouquiño. eles. Carmen, tesme que dicir antes de sentarte cal das dúas receitas levarías para sarria, si tes que levar unha, O me levar varias dúas. Xa. Si non o tes claro, eu deixo chico e vayas pensar. A ver, a mí o marisco gustame moito. Entón, de Esa lle momento... dixen a chica que o facía solamente con verduras. Sí. O que pasa que, Con claro, verduras e con ameixas, non? que eso. E, bueno, todo o que lle podes ir mezclando ali, porque a veces encontras algo, botarlo ali, porque o arroz leva sí. de todo. Se lle botas, leva de todo. Claro, a ver, é que o arroz Claro. é un plato moi versátil que admite o sea, moitas cosas e a Moitas veces cousas, pasámonos. sí. O que pasa que, claro, a min o marisco é que me... Pois vamos dar de momento un mini punto a Xulio Mato, a ver que é o que Despois pasa. xa veremos. Despois xa veremos. Vouche pedir que vayas á zona de sufrir, despois chamámoste, vale? Vale, gracias. Veña, un aplauso para Carmen, que está con nós con a Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Viaxamos coa pota posta ata o Levante español porque é o día da Comunidade Valenciana, terra de sol, laranxas e, sobre todo, xa sabedes que, de arroz. Na Comunidade Valenciana o arroz é máis que un ingrediente, é un estilo de vida. Hai arroces para todos os gustos. O arroz negro, con tinta de lura, é ese toque escuriño tan peculiar. O arroz que se fai no forno e deixecha a casa así cun recendo a tolos. Temos o clásico arroz á banda, feito con peixe e sabor a mar e que escolleu Xulio para a batalla de hoxe. E, por suposto, a paella valenciana, esa xoia que fai discutir media poboación sobre se leva chícharos, polo, coello e que hoxe intenta defender Estefanía. Poñemos o mandil e celebramos o Día da Comunidade Valenciana á nosa maneira, cun bo arroz no lume. Faced estas receitas e contádelo, como sempre, en @voltascoprato, vale? Onde queremos que nos sigades, así que, por favor, dádenos amor, porque creo que andamos planeando cousiñas para mandarvos á xente que estades na casa. A ver que pasa. Que ben. Veña, vamos con Xulio. Que non fai paella! Non fa Non paella. fai paella! Claro, fai arroz á banda. Mira, ves, eu teño arroz, só co refrito. Xa, pero E o eso caldo. xa o comes só, así. Home, claro, Claro. porque ten os sabores todos que utilizamos antes, Claro, vale? pero tes tamén, botache azafrán o que... Sí, botei un poquinho de azafrán, un Claro. poquinho de pimento doce moído. Vale, vale. Entón, agora que vamos facer é este choquiño que tiñamos xa marcado de antes, simplemente Guau. lle vamos facer unhos cortes. Capeti dixetes antes, que xa o contastes algunha vez, que o choco se fai Claro, pouco ou o moito. choco hai que... Ben, só sellamos ou senón facemos un guiso. Claro, Peti, ahora valo meter aquí. Vou meter aí, pero vou simplemente, unha vez que este o arroz repousando, vámoslo colocar aí para que repouse con el. Ah, vale. Non O vamos sea, cociñar máis máis. casi para rematar o prato. Eso, non vamos Vale, cociñar vale. máis. Vale, vale. Mira, todo este juguiño que nos vai soltando, Uf, eso. mira, as cantidades de arroz e agua que utilizo eu para isto sempre son 3 partes de auga, de caldo, perdón. Por cada parte de arroz. eso. E ti sí que o moves. Eu movo porque se me, Hola. se me está agarrando aquí. Aí foi por fora. Nada, pero xa Un acaso- pouquiño, nada máis. Xa acaso temos, porque estes caldos, isto pasa nas mellores casas, Sí, sí. Sí. Na túa non, porque non fas arroz, ou fas? Fas arroz? Sí? Sí. Coa misia cocín. Camo sei que Que bueno, misia cocín. bueno, vaya por Dios. Verdad? É maravilloso. Ti diche, voto arroz. Programa 7 minutos de esa que velocidade. abres cando fas lentellas. Esa. Outro día encontrei o vídeo. Sí. Encontrei o vídeo das lentellas. Mi má. Sí, sí. Seguro que ainda topas lentellas por aí de vez en cando. A veces sí. Vamos coa pregunta de concurso. Veña, señoras, señores, xente que está na casa por 50 euriños, quero que me digades como se chama
a receita que fai hoxe Xulio Mato. Arroz a banda. Arroz a banda. Arroz A banda. Arroz a banda. a banda. 664-4834, un 9 chamado a voltas co prato, 50 euriños en xogo e mirade que maravilla de arroz a banda que está facendo Xulio Mato, así que, por favor, chamádenos, E se tedes algunha receita especial de arroz, A banda, podedela mandar. tamén. O que sexa. Non? Sí, sí, sí. Veña, vou ver a paella de Estefanía, a ver como vai. Ahora sí, Ahora a música moi ben, Ahora, a música non parece moi valenciana. Non? Se a di paella, pero moi valenciana. Moi valenciana non parece. Entón, pero era moi bonita. Entón, tes isto xa aquí, marchando. Está marchando, casi xa rematando nos últimos minutos de cocción. Isto ao final, pois cada arroz hai que ver o paquetiño o que nos marca o fabricante, non? Antes dixeches que non era un arroz meloso, dixeches. Por eso de non Deixalo poder máis seco, remexelo. non? Claro. Vai máis seco e non se remexe porque ao remexelo solta o almidón e fai que creme, non? Claro. Fai que tal, que o grano como que solte, non? Sí, que non parezca un risotto, non? Vale. Efectivamente. Exactamente. Entón, a idea é que quede seco, que tamén no lume e terminan no forno, en moitos casos. Neste caso, Vale. E calquera arroz que fagas, podes facer socarrate? Ou só é cando se fai a paella e tal? non o das feito en calquer recipiente, non. Ten que ser na paella. A ver, se o consigues, grábao e mándamo. Eu tampouco son unha maestra paellera. O sea, ti pensas que nin de coño o fago? Non penso que nin de coño Sí, claro que pensas que nin de coño o fago. Pero seguramente que faz arroces rollo tres delicias, non? Así, con os poucos chícharos. Eu xa dixen que usaba a Monsieur Cuisine. Eu ainda non a conozco esa, preséntama. A ver, non vou dicir de que... non vou dicir de que supermercado, Pero é dun supermercado. É supermercado. Moi coñecido. Alemán. Como ao supermercado, pajei pola máquina. Non, moi Aí ben. socarrat non podes facer. No, socarrat Supermercado non. alemán. No, socarrat non. Pero moi Bueno. ben, E fai masas de pizza e de todo, Genial. Moi ben. Non, en serio, en serio. Que pasada. Teño que probar. Bueno, ver, machaca aí. eu vou facer un machucado. Vale. Vale? O alioli que tamén fan na zona do Mediterráneo non é botar maonesa, Claro. nin con ovo, nin Que nada. tampouco me queres capaz de facer. Non. Vale. Na zona do Mediterráneo, eles fan a mortero. O allo con un... Sí, traballase o allo con un pouquiño cuns graus de sal para que machuque mellor Pero e van botache de sal? engadindo, sí, uns graus de sal para que machuque mellor e van engadindo o aceite. Sí, Vale, sí. pois machuca, que Isto vou... tamén yo engado eu porque quero. Sí. Vou repartir cartos con Xulio. Veña. Imos viaxar ata Brión. Ata Brión. Sí? Sí, sí, sí. Hola. Fina, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, Ai, Fina, que eres amante do arroz ou non? mañán temos arroz con polo. Mañá tedes arroz con polo? Sí. Ves, xa ten o Moi menú ben, preparado. moi ben, Xa ten o moi menú. ben. Xa é desta xente que está preocupada en que comer mañá, sabes? Que hai Home, moita claro, xente que... a maioría das casas. A maioría das casas, sí. Sí. Sí, despois estou eu que... Despois estás ti, que como vas comer fora, Bueno, sí, como comer fora, sí. Bueno, Fina, veña, por 50 eurillos, dime como se chama a receita que fai hoxe Xulio Mato. Arroz a banda. Moi Moi ben, ben, 50 moi euros que ben. marchan para Brión. Un aplauso para Fina, que leva os 50 euriños. Moi ben. Gracias. Fina, mandamos un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queires, vale? Gracias. Veña, un bico, chao, chao. Hasta loguiño. Chao. Entendo que xa está, non? isto ahora ten que repousar para acabar de cociñar o lagostino e xa está. Vale, pois... Isto teríamos. Por vou falar con Carmen. Moi ben. Veña, arranco co público da Dale. Voltas co prato. Imos con Carmen. Oh. Es la tierra de las flores de la luz y de la noche. Ai... Carmen, que? Hola, Como estás? moi ben. Sí? Sínteste ben? Vexete moito na tele. É que suelo salir. No programa de Bailando, Tamén? me parece, Me sí. ca... É que che pareceu? Moi ben. En serio? Sí, sí. Sabes facer de todo. Escoita, onte ve unha señora no público que me dixo quítate deso, Ti estás moi ben aquí, porque o de bailar non é o teu. Díxome, home, É máis Home. é máis da tua novia logo. tamén? Claro. Pero ela baila ben, Home, claro, Sí, sí, sí. sí. Eu Está pensaba que non bailaba. Pois, sí, Mira, sí, ti. eu teño visto bailar ben. Como a mí me gusta tanto o baile, por eso vexo, sí. Ah, están dicindo que ti tamén bailas ben. Home, o único Ti eres que de bailar, teño bon. eres de bailar ao jarrao. Todo. Sí. Mellor o agarrado co solto. Ah, no, claro, eu tamén. Bueno, mira, tes aí os dous arroces, o de Xulio, o arroz a banda, a paella de Estefanía. A ver, así en
en arrecendos, en visual, cal che chama máis? Este porque leva algo de marisquillo. Claro. Sigue tirando polo marisco. O va, porque- olor, sí. Claro. A ele non lle gusta... Non lle gusta o poliño e tal, non, gustalle o Gústame bogavante. todo, pero bueno, claro, gústame un pouco máis o material. material. O material. Pois vamos ver o de Xulio, veña, vamos hasta aí, hasta Xulio Mato. Dámonos un aplauso que está con nós con a volta escoprato. Vamos, vale. Opa, cuidado. Pégate ya, don Xulio. Bueno, pues xa... Porque Xulio xa... Pues xa estaría. Xa está, Xa estaría, mira. Ostras, mira que bo aspecto, Aquí un Enseguida, platillo mira, para ti. fíxense. Bueno, o ideal xa sabes que o arroz para que este máis rico e máis sequiño, que Reposado. reposara 10 ou 15 minutiños. Como Xulio, nos pero temos... fixéchelo todo en En 5 minutos. En que? tempo, o sea... En tempo, claro. Sí, claro. Sí, bueno. Sí. Bueno, máis ou menos, Máis non? ou menos. Só Vale. lle falta un pouco de reposo. No meu non tempo. é? Dome tempo a facelo, que bastante. Vale, sí, sí. Hola. Bueno, xa que che gustou marisco, plantaremos dous lagostinos. Home, ok? polo menos. Home, polo Con menos. todos os que hai a darlle dous, aí ben agarrado tamén. Pero son moi grandes. Uau, que Vale, además pues así mira, cando están xa estaría. no seu xugo, verdad? Ves? Sí, ya sé Todo quentiño. esto, toda esta cremiña que temos aquí, É o que vai se deixáramos despois. 5 de minutillos Claro, máis, quedaría no claro, seca, sí. pero bueno. Claro. Ahora vai ter Hai unha cousas textura que marmelosa. necesitan reposo. Pois se hai algún Pode ser purista unha do idea. arroz a banda, pois tamén discúlpome. Vamos a dar un aplauso a Xulio Mato, disculpalo tamén. Grande don Xulio. Vamos a ver o de Fanny, veña. Ven por aquí. Ai, Fanny marchou. Fanny! Hola, Fanny, que tal? A ver, Fanny, explícalle aquí a nosa convidada. Explícalle, sí. Ajá, estás aquí. Rico tamén. Pasa. Que a min Explícalle. as Onde está? As verduras gustan. Esquecime de coller un plato máis importante. Vale, e non tes? Non, xa está vale. Xulio, xa Vale, está vale. Xulio, que está en todo. Tela aí marchando, Sí, sí. Xa Botelle remataches. así un pouquiño de aceitiño ese do rustrido que fixe. Eso, vexo que lle botaches ao final de todo. Sí, de todo, por riba. Eso porque logo... É como... Chégalle ese Sí, tempo. dalle un toquiño, sí, así para como aromatizalo. Bueno, porque a este arroz tamén... Botou ao final de todo. Sí. Pero non lle agarrou nada, non lle fixo só carrat, casi, non. Pero bueno, é a idea, non? Faltoume un lume ese... Vai, non pasa nada. Vamos a dar tamén un super aplauso a Estefanía Colmeiro, que volveu e está con nós con a volta escoprato. Carmen, vamos probar. Aí ali. Ali diante, sí. Tira para ali. Vamos con Carmen. Aquí, ponte de aquí, de este lado. Ahí está. Aquí. ¿Cómo estás? Ai, con ganas de comelo, Sí. ¿Te ganas de comer? Pues nós, mientras tanto, vamos repartir cartiños. Quero que me digades, señoras, señores, a receita que fai hoxe Estefanía é... Paella. Paella, 664-483-419. Carmen, podes ir probando cando queiras. Chamado a volta co prato, repartimos cartos. Cal é a receita de Fanny do día de hoxe? Paella. Así que, por favor, xa sabedes, Aquí, bueno, pues xa estamos. Imos a Narón. Pilar, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Moi ben. Bueno, vexote así con enerxía. Pois sí. Bueno, escoitote, máis ben, con enerxía. Gusta a paella o arroz? Moito. Bueno. E cal é o teu favorito? A valenciana. Pois mira, ves. Vale, pois aí vai a pregunta que xe che dixen a resposta. Que receita fai hoxe Fanny? Grazas. Moi ben, boa resposta. No, que receita fai hoxe Fanny? Que paella? A paella Vale. valenciana. Un aplauso para ela. Que leva os 50 euriños. Pilar, moitas grazas por chamar, un bico enorme, vale? Grazas a vostedes. Veña, hasta loguiño. Chao. Ostras, que super respeto, verdad? Grazas a vostedes. Sí. Me gustoume. Pois chegou o momento de Carmen de Sarria, que está aquí connosco, e ten que dicirnos, despois de probar as dúas, dame Estefanía Colmeiro a mão, por favor, tenme que dicir cal das dúas receitas... A ver, está todo moi bon. Pensaste que Pensei ten que que este gañar. con tan pouco eso que iba a estar... Pero está ben, Entón? Pero quedome co do marisco. ¡Ay, o marisco de Xulio Mato! Aí está! Don Xulio Mato. Pensou que non iba a estar tan bo, pero mira, estaba botando de Xulio. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas, como sempre, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao! Valencia, al sentir como perfuman en tus huertos el paz. Quisiera en la tierra valenciana
sabores encontrar. La blanca